partes, ten unha vixencia, por exemplo, desde 2008-2011, 2011-2013, teña unha determinada duración. Cando remataba o convenio, non te sentabas a negociar ca patronal, pero que a garantía que as condicións que tiñas reflexadas no anterior convenio colectivo permanecían hasta que fora sustituído por un novo convenio colectivo. Aquí o cambio radical establecese cando só se lle dá un ano de ultravixencia a ese convenio colectivo. Que significa ultravixencia? O tempo de prolongación dese convenio con posterioridade á data de finalización que tú tes pactada ca patronal. Claro, iso para nós representa un problema descomunal, digo, para o mundo sindical, e que ademais vai obligar, e que tamén unha parte creo que é bastante interesante, se nos habitamos de cal vai ser o papel dos sindicatos no futuro, cal vai ser incluso a propia viabilidade do noso sindicato, do meu sindicato, tal e como coñecemos a día de hoxe, e como nos vamos a poder enfrentar a situación que nos ven no futuro, porque hoxe vos anticipo que somos convencidos que os sindicatos, tal e como os concebimos hoxe, teñen unha grande cantidade de boletos para desaparecer. E o recoñezo, por lo menos eu, do que vexo. Hai compañeros meus do sindicato que non verán. Eu digo vos que a práctica leva a ver que o sindicato perde o seu papel